Espero que a xente non pensara que hoxe era unha broma, que hoxe era o Día dos Santos Inocentes. Non tuve tempo a poñer a programación, que cando vos deixín falar antes no predirecto. Entón, pois nada, aquí estamos, esperando a que veña a xente, que eu penso que se tende que estar por aí, pero seguro, va. Como era isto? Era así, me parece. Como non ibades a estar se estades aquí? E xa temos estou espesa hoxe, como se chama? Podium, xa temos podium. María Nieves, de primeira, Damián e Elena Picallo Servic. Ola, que non sei quen eres! Creo que é a primeira vez que leo o teu nombre, porque me custou moitísimo lelo, o sea, non... Elena Picallo, moi boa tarde, que tal, Nelson, desde Portugal? Que tal, María Souto, que tal, moi boa tarde desde Xuño, Mari tamén, Nieves Álvarez, non me podía faltar. Bueno, creo que vos debo moi boa tarde a todos, felices festas, boa tarde desde Cambre, que tal na Coruña? Veña, se lle din o dedo, é verdade, 58 personas e só hai 10 me gusta, 10 me gusta. E xa que vos gusta o 1% das personas, nin o 1%, si, xusto o 1% das persoas que estades aquí gusta o directo, as outras non sei que facedes aquí. Ola, Nusca, que tal? Moi boa tarde dende Cambre, da Coruña. Carmen Pombo, que tal? Moi boa tarde. Ola, que tal? Moi boas tardes. Belén Vázquez, que tal? Moi boas tardes a todo o mundo. Moi boa tarde, que tal estás? Estou un pouquiño mellor, xa estou ben, que un pouquiño non, xa estou ben de todo, quero dicir. Boa tarde, felices festas, dinos á fillada e a todo o mundo. Ola, Carliña, que tal? Como vai ese plantío de pimentos? Tuveron que empezar xa a asomar a cabeciña, porque xa levan plantados 2 semanas ou máis, igual xa levan 12 días. Que tal van? Queremos que nos expliques, Carla, ou mami de Carla, que tal están eses pimentos, como van? Hola, que tal? Moi boas tardes, Nusca, feliz Navidad, igualmente. Alicia, que tal? Alicia Peláez, moi boas tardes desde Asturias. Moi boas tardes, hola, que tal? Eu son a segunda, María Souto, eres... Eu non sei, a ver... A min apareceme... A min é que non sei como aparece no voso, pero a min de primeira apareceme a afillada, creo. Depois... María Pinto, e despois Elena Picallo Servide 8995, tal, non sei que. Bueno, que dá igual, Hombre, Xavier, que tal, hombre? Moi boa tarde, como vai esa horta? Que tal, estamos a aproveitar os días? Eu estamos aproveitando, Que broma máis chula lle fixeches a Lolo. Que conste que eu non fun... Eu fun a intermediaria. A cabeza pensante foi o meu fillo, que é moi listo el. Felices festas, feliz entrada de ano. Aínda faltan 4 días para que acabe o ano, aínda poden pasar moitas cousas así, pero bueno, está ben ir adiantando. Hola desde Xinxo de Limia, en Ourense, sígoche sempre. Un abrazo, pois outro abrazo para ti. Bea Rodríguez, que tal por aí? Supoño que en Ourense será un pouco máis frío que aquí. Nós aquí estamos tendo uns días geniales, a ver, sacando de que polas mañáns fai un pouco frío, e hoxe xudín bueno, tamén xudín porque estuven a traballar, empecín a podar algúns arbustos frutales, estuven facendo esquejes, e tamén cortín erva, pañín erva, xuntín erva, acarrecín erva, limpín o... Estuve facendo cousas, entón, pois... Eso. Ainda non saleu ningún. Non saleu ningún pimento, Carliña.
A ver, os pimentos son malos pero que ti tamén sementastes tomates, que me acordo no vídeo que sementaras tomates. O mellor no invernadero fai un pouco de frío demais, e o mellor non estaría mal que cubriras, agora estou falando ca mamá de Carla, non estaría demais que cubriras os semilleiros, porque telo como en semilleiros así, como en bandexiñas, como individuales, non os vasitos eses de petit suisse, que o cubriras cunha malla térmica de cultivo ou cun un plastiquiño ou con algo que lle deixe pasar a luz, que transpire e que lle dé un pouquiño de calor, porque me parece raro a min que non empecen a brotar xa, Pero, bueno, non o intentes de novo, simplemente dalle tempo, necesitan calor. Sabes que che aconsello? Que, por exemplo, estes días que está así como un clima cálido, desde as 12 do mediodía hasta as 3 ou así, que o saques para fora, que lle dea a luz do sol a esa terra, sin permitir que a terra quede seca, o sea, que a terra húmeda, mantendo sempre a humedad, pero sí que ao mellor lle dea un pouquiño o sol, e despois, antes de que veña o frío, xa metelos para dentro. Pero, bueno, isto non quita que os semilleiros que os tendes que tapar, cubrir, falle falta calor. Ás sementes falle falta caloriño. Entón vamos a mirar por aquí tamén. Hola, puedes hablar español? Sí, puedo. De feito, estou falando español. Outra cousa é que ti italiabriators podías escribir un nombre en español tamén, para que pudéramos leelo todos, porque non son capaz de ler ese nombre teu que dis que é en español. Mira, eu estou falando en español. Outra cousa é que ti non sepas que o idioma gallego é un idioma español, pero sí, estou falando en español, así que eso. Hola, Nusca, que tal? Moi boa tarde, Rosalía Rodríguez, que tal? Hola, moi boas tardes, felices festas, eso sí, felices festas para todo o mundo. Encantoume o regalo de Lolo. Bueno, que sepades que eses foron os regalos de broma, depois fixémoslle uns regalos moi chulos, pero eses foron como regalos de broma que fomos metendo e intercalando para que non sospechara tanto. Entonces, agora este regalo para ti, e este, pum, primeiro, fomoslos como intercalando para que non o sospechara. Quero dicir, os regalos de verdad tamén os demos, pero, bueno, que o pasamos moi ben, démonos unhas risas, que facía tempo, mira que miña nai é fácil tamén de que ría, que é unha persona moi alegre, aberta, sonriente e todo, pero facía anos que non a escoitaba rir tanto, a cacharadas tan abertas, tan sinceras, e que lle dou a tos, e dixo, vai-me quedar sin alento a vella aquí. Sí, a verdad que pasámoslo moi, moi, moi ben. Buenas tardes, Nusca, bienvenida, saludos desde Oviedo. Adela Lago, pois moi boa tarde e benvida a ti tamén. Hola, encanto, que tal? Boas tardes, Fandiño, que tal? Señora, está bien conservada. Vou a non contestarlle a Pedro e vou a dar unha oportunidade de calificalo como lesma ou simplemente atrevido. Vamos a dar a oportunidade. Vos vigiládemo. Boas tardes frías, pois que sepas que eu non tuve frío ningún, debe de ser porque estuve a traballar, pero aquí na miña terra fixo un sol todo o día. Pola mañán fixo fresquiño, pero estuve unha tarde moi boa. O que pasa que, claro, ao estar a traballar non fai tanto frío. Eu, a verdad que estuve ca máquina, a cortar erva, a xuntar erva, paso moito calor, paso moitísimo calor. A Leandrinos, claro que Nusca puede hablar español, de hecho lo está haciendo. ¿Ves? Es gallego, es lengua oficial de España. Gracias, Rafa. Hola, Nusca, o outro día deronme un castiñeiro, non sei se podo plantalo xa. María, tesme que dicir de onde eres, porque dicir, mira, si lle preguntas a alguén, e alguén a mesma pregunta que me estás preguntando a min, sin dar máis detalles,
E ese alguén che dá unha resposta, ten claro que non sabe o que está dixíndoche. O sea, diche por dicir porque o eu ou porque alguén lle dixo, porque... pero se che quere axudar de verdad, necesita máis datos. E vouche explicar o porqué. Non é o mismo que vivas na costa do mar e que esteas rodeada de mar, que o mar non permite que as temperaturas sean tan baixas, porque xa as nubes non se xuntan tanto, xa non chove tanto, non hai tantas nevadas, nin hai xiadas. Despois, claro, depende de si, aínda estando na costa, vives ao lado de un río, e se ese río ten árboles senlleiras moi altos, porque os árboles senlleiros moi altos dan moitísimo frío, o sea, provocan unha baixada de temperatura bestial de andar paseando xusto ao lado do río, debaixo dos árboles, que é salir de repente para un claro ao lado do mismo río, o sea, vai a depender moito de onde vivas. E se vives no interior, María, en Ourense, en Lugo, en Cantabria, en o que sei, tesme que dicir onde eres, porque no interior, se estás esperando heladas, un castiñeiro que che regalaron este ano, pois non sei se é un castiñeiro que nasceu de unha castaña. Se é así, ten que ser unha vara máis delgada que un bolígrafo, non che vale a pena plantalo. Agora, quero dicir, non sei se te regalaron un castiñeiro que xa está inxertado, que xa ten un tronco así. O sea, dame datos para te intentar axudar, porque non podo. O sea, sería contestar por cubrir a pregunta, pero non te estaría axudando de verdad. Entón, María, datos. Buenas tardes, Nusca, buenas tardes, Ana Troncoso, que tal? Boas tardes, Nusca. O peramelón ten un ano e non florece. Por que será? Mira, David, necesito datos, outra vez. O peramelón necesita estar casi solo no sitio no que estea, porque ten unha raíz moi importante e necesita que ninguén lle moleste na raíz. De feito, poucas cousas son capaces a nacer no sitio donde está nasendo un peramelón que xa ten un ano. Non che digo nada se ten 2 ou 3 anos, porque fai un rizoma, o sea, o seu sistema radicular, as raíces son moi pechadas e ocupan moito. Pero é unha planta que necesita sol diario, e traballa igual que unha solanácea. E outra cousa, se ten un ano e non che dá flores, estálo fertilizando mal. Entonces, estás botando demasiado nitrógeno. Gustaríame saber se non ten flores, pero ten moitas follas, por exemplo, porque tamén sería un dato que me axudaría a pensar que é o que está fallando. Entón, dime, onde o tes plantado? Cantas horas de sol recibe ao día? Dame igual que agora non lle estea dando sol, porque estamos no inverno, eu só sei, pero dime se, por exemplo, está a sombra, se está plantado como detrás de un muro e non lle dá o sol, se está como en semisombra perpetua, se está debaixo dun árbol, se está... Dame datos, porque senón non son capaz de axudar para te dar unha boa resposta, David. É onde vives, tamén, porque, claro, entón, cando unha planta que ten que dar fruto, dá flor, pero non cuajan as flores e non chega a dar fruto, pode pasar dúas cousas. Unha delas sería que é unha planta que necesita flor macho e flor femia. Pode ser. É que, como hai, por exemplo, o caso de algún tipo de kiwi, non? Dos kiwis, que hai moitos que necesitan plantar o macho e plantar a femia, e aínda así costa traballo que as flores femia estean fecundadas pola flor macho, porque teñen que abrir ao mesmo tempo, teñen que estar abertas as flores macho máis as flores femia, porque senón non chegan a fecundar. Pode ser que xa sexa unha planta que sea autofértil, o sea, que ela mesma teña nas súas flores a parte macho e a parte femia, pero que sea, pois, por exemplo, como un tipo, a flor do tomate, que vos vou explicar unha cousa. A flor do tomate ten unha peculiaridade, é moi parecida
a da pera melón que ten David, que me está preguntando por que ten flores e non ten frutos, ten unha peculiaridade. Que pasa? Que o que é, como vos explico, para que unha flor se polinice, os estambres, a parte macho ten que ter o polen maduro e ten que caer dentro da parte femenina da flor, para que esa flor cuaje e se convirta en fruto. Pode ser, o tomate, por exemplo, ten as dúas partes, pero tenas pechadas en unha flor pechada. Para que polinice ben, para que dé a vos tomates, necesita vibración, o sea, necesita que algo ou alguén faga vibrar a flor para que se polinice, porque senón non se poliniza. Ela mesma é autofértil. Non é o caso como o dos kibis, que fai falta unha planta macho, unha planta femia, unha planta, sabes, bueno, pódense poñer dúas plantas femia por cada macho, ou, bueno, eso son outras cousas, pero, por exemplo, unha flor que é autofértil como é o tomate necesita, como a flor está pechada, esa ten en dentro a parte macho e a parte femia, pero está pechada, hai moi poucos insectos que axuden a polinizala. Entón, o que necesitan é que vibre a planta. E para iso temos que coidar e favorecer a presencia de insectos, de todos os insectos do mundo, bos e malos. Despois xa nos encargaremos de intentar liquidar os malos insectos que veñen a facer daño, sin facerlle daño aos que son beneficiosos. Pero os primeiros que van a axudarnos a polinizar todas as flores, pero en particular as flores que son pechadas, como son a do pera melón e como é a do tomate, sobre todo son os abellóns, os abejorros, porque é un tipo de insecto que ten moito peso, non? E vos sabedes que fai un zumbido, fai brrrr. Non o fai por casualidade, fai non porque lle costa moito voar e vibra moitísimo. Entón, ese abejorro, ao pousarse nese tipo de flores, faina vibrar. E esa vibración que proporcionan solo ciertos insectos fai que a planta vibre e que se polinice. De feito, vades a encontrar granxas por todo o mundo, en España tamén as hai, granxas que se dedican a cultivar insectos para combatir plagas ou para axudarnos ca polinización ou combatir plagas que teñamos na nosa horta, pero con outros insectos, cos insectos que os comen, cos insectos que os devoran. E iso é fantástico. Pero tamén temos a posibilidade, existe e haina, de facer a vibración manualmente. De feito, se os tomates nos tes á intemperie, nos tes ao aire libre, os tes en un invernadero e ainda encima eres unha persona que lle gusta usar insecticidas, pois polo motivo que sea, que aquí agora eu non vou entrar nese debate, ti usas insecticidas, os insecticidas hai moi pouquiños que sean selectivos, o sea, que seleccionen perfectamente o insecto que ti queres matar. O sea, que normalmente un insecticida mata insectos en general. Podes acabar ca plaga e acabas con ese problema que tiñas, pero podes te xuntar con outro problema máis gordo, que quedaste sin insectos polinizadores para polinizar as túas plantas. Entonces, si hai un tipo de vibradores que manualmente a xente que ten invernaderos grandes e que teñen problemas de polinización, hai uns vibradores que son para polinizar as plantas, o sea, un vibrador é parecido así como a un cepillo de dentes e teñen que ir tocando os tallos florales todos dos tomates para facelos vibrar, porque non hai insectos que lle fagan ese traballo. E tamén hai despois como fábricas, non son fábricas, dice granxas de cultivo que che venden xa o que é como unha casiña chea de abejorros, ou de abellas, ou de mariquitas, ou de crisopas, ou de que podes comprar insectos. Pero non vale de nada compralos se non lle vas a favorecer a vida na túa horta, porque estou totalmente a favor e totalmente de acordo en que é o mellor sistema do mundo para
para todo, para favorecer a polinización, para que teñamos unha biodiversidade na nosa horta tan perfecta que todo se dea moito mellor. O mellor sistema para equilibrar o noso ecosistema pequeno da nosa horta, o sea, o mellor sería o equilibrio natural, non? E con biofungicidas ou con bichos que ataquen a outros bichos. Pero é que non vale de nada, por exemplo, comprar unha caixa de, non sei, imagínate, que che veñan 100 mariquitas ou 100 crisopas, que as mariquitas todos sabemos, bueno, se non sabedes dígolo eu, que non hai nada, non hai que dar nada por sentado nin por sabido. As mariquitas, as crisopas e outros moitísimos insectos, o que fan é comer pois algún tipo de ácaros, de pulgón, de pequenas arañuelas, o sea, comen insectos e máis comen pequenos ovos de outros insectos que son dañinos. Entón, alimentanse deso. E ti podes compralos, hai granxas especiales que che venden e mandan o teu paquetiño que as túas 100 mariquitas, imagínate. E vas ti e botas as mariquitas nos teus frutales. Moi ben, está genial. Vouche a dicir, son devoradoras, o sea, os insectos que se compran para ese fin van a facer o seu traballo. Sempre cando na túa horta non haber insecticidas nas plantas, porque a mariquita é un insecto tamén. E se vai estar en contacto co insecticida que botastes, pois tamén estás matando as mariquitas, que non son inmunes, non son como non sei, o Capitán América, que non dá morrido en ningunha das películas. Pois, eso, as mariquitas tamén morren, por iso os insecticidas non se deberían de usar. Pero non vale de nada botalas se despois non lle tes comida continuamente. Ti, imagínate, tes 10 frutales e resulta que os 10 frutales déstete de conta a tempo de que todos nas puntiñas novas, que iso ven por culpa do outro problema, claro, pero ti déstete de conta de que en todas as puntas dos frutales hai uns pequenos ácaros, o sea, hai pulgóns, sean verdes, clariños, blanquiños, negros, castañiños, algúns con salas, outros sin alas, outros que se moven, outros que están quietos. E vas ti a compras un paquete desas mariquitas que baratas non son. Xa vos digo que baratas non son. Pois ao mellor un paquete de 50 mariquitas pois pode valer ben 50 ou 60 euros. E non me parece caro, porque estuveron nas coidando para venderchas a ti e para levarchas en bo estado. A mí non me parecen caras, claro. Ti compras ese paquete de mariquitas e soltalas na túa horta, millor donde estean o problema, o sea, as botas na punta do árbol donde está o pulgón. Esas mariquitas van a empezar a comer ese pulgón, porque morren ca fame. De feito, non sei se lle darán de comer ni siquiera para que veñan no transporte ca comida mínima para que cheguen e teñan fame e vayan rápido á túa horta a comer. Que pasa? Que e cando acaben o pulgón dos teus frutales, que? Que pensas que van a quedar ali a esperar a que lle abras unha lata de sardiñas en escabeche? Marchan, gastaste os cartos para nada. O máis interesante de comprar insectos para combatir insectos é que non uses insecticidas. E intentar equilibrar o teu ecosistema, equilibralo e que estea en unha consonancia tan perfecta que non haga nunca unha plaga de nada, porque sempre hai como quen o coma, non? Que nada se sala de parámetros para que se convirta en unha plaga. Entonces, antes de plantearte comprar crisopas, mariquitas que veñen en paquete para que veñan comer os pulgóns, plantéate que despois de que acaben de comer os pulgóns do teu frutal, teñen que seguir tendo comida. E para isto hai un montón de plantas que, aínda que a ti non che gusten, aínda que haga moita xente que che diga que son invasoras, tes que plantar plantas que atraian pulgón. Parece como contradictorio, non? Unha delas, por exemplo, é a capuchina. Ti plantas capuchina
por ali, por debaixo dos árboles, aínda que a xente che diga, esa é invasora, non é invasora. Unha planta invasora non, o sea, ti a capuchina, podes ter aquí unha raíz, pode che chegar a capuchina a 10 metros de largo e cubrir todo o cacho que se das que a raíz e tiras delas, arrancastes. Ao día seguinte vas a arrancar a 4 que quedaron por ali. Quero dicir, iso non é invasor. Que ten a capuchina? Que a capuchina atrae moito pulgón. Entón, as mariquitas van a quedar a comer ali. Non é só quedar a comer, van a quedar a comer, vai a parecer un sitio bonito e bo para quedar a vivir, van a querer quedarse porque lle parece un sitio maravilloso para criar a súa familia e van a quedar a procrear. E quen che di capuchina, se odias a capuchina, hai miles de plantas que son trampas atraentes de pulgón, trampas, o sea, plantas trampa de pulgón, para que vayan, para que nasan pulgóns, para que as mariquitas teñan que comer, senón non che van a ir nunca vanse a marchar da horta. Mi madre, que rollazo vos botín. Ola, Nusca, cando podemos semillar, será, os tomates e pimentos en lira, carnota, tamén se influye a luna para poñer as semillas na terra. Mira, Alfredo, o sea, en carnota, en lira, como se estuveras na miña casa e na miña terra, porque estamos ao lado do mar, entón non hai nunca nevadas nin xiadas moi fuertes. Os pimentos xa non deberías de esperar. Se queres semillar pimentos desde semente, tens que empezar ya, porque o pimento tarda bastante máis que un tomate en medrar o que é a plantiña para estar lista para poder trasplantar. Entón, agora xa en diciembre e en xaneiro xa, ou máis tardar, xa tens que semillar os pimentos. E os tomates aínda podes esperar un pouquiño. Nieves Álvarez faime así e non sei por qué. Bueno, eso, que... Onde estaba? Semillar os tomates, eso. Os tomates podenlos semillar aínda en febreiro, en marzo, e casi se me descoido en abril, porque o tomate quer moito calor, bueno, o pimento tamén, pero o tomate quer moito calor para ser unha planta grande. É capaz, ti planta semillas, estamos falando de semillas, porque Alfredo estáme falando de sementes. Entón, ti podes facer un semilleiro de tomates agora, estamos a finales de diciembre, trátalos con cariño, con cuidado, pois que non estean ao frío, que non estean encima dunha pedra que lle transporte frío, sempre que estean con humedade, coidándoos. E vas a ter uns tomates de contado, largos, tal. Que pasa? Que o tomate medra moi rápido e vai a ser unha plantiña así para trasplantar xa en finales de febreiro, marzo, en lira, carnota ou en calquera outro lado, aínda é moi cedo en marzo trasplantar os tomates para poñelos fora. E que pasa se os deixamos no semilleiro? Que van a quedar enanos, porque é unha planta que necesita expansión, necesita salir, crecer, reproducirse e xa está. Entón, casi en marzo, mira o que che digo, aínda vas a tempo, porque semillas a planta e co caloriño que empeza a facer xa en marzo, en abril e en maio xa tes os tomates grandísimos, casi tan grandes ou incluso máis grandes que os que semillas agora no inverno. Entón, se queres semillar, Alfredo, semilla os pimentos e os tomates espera un pouquiño aínda, hasta finales de febreiro, polo menos, Irene, non te animas a hacer jornadas presenciales para los novatos en construcción de huertas? Claro que me animo, Irene, de feito ese é parte do meu traballo, o sea, fai pouco, relativamente fai un ano, que me fixen autónoma e dou, pois eso, clases de hortelar, charlas, cursillos, cursos de varios días, se queres, ou de un fin de semana, ou de varios días, ou de un solo día, ou de unha hora, ou dedícome a facer eso. Entón, pois eso, fálame por privado, pregúntame de onde eres, teño algunhas charlas, obradoiros, cursos e cursillos para dar. O que pasa que ainda é moi cedo para empezar a anuncialos, pero xa teño, pois, as
hasta abril xa teño cursos programados, así que cursos e charlas, quero dicir, se algún de vós ou algunha persona das que estades aquí conocedes alguén de algunha asociación ou de algunha aquela de veciños ou alguén do ayuntamiento que estea buscando para dar algunha charla, un curso, un obradoiro, un cursillo ou que sea, que sepades que estou aquí para eso, que me falen por privado e miramos unha fecha e eu vou encantada porque é o que me dedico ahora mismo. Bueno, a ver, tamén axudo na radio, por exemplo, traballo na Radio Gallega e axudo como con dudas, así, traballaba no Luar facendo máis ou menos o mismo, e no Quen anda aí, pois eso, tamén enseñando cousas da horta e así, pero clases presenciales, pois sí, que tamén dou. Jesús, que tal? Moi boas tardes. Mandeiche fai tempo esta pregunta á radio e nunca escoitei a resposta. Teño malva silvestre en varias partes da horta e non sei se é indicadora de algo. Pois sí que a contestín, Jesús, porque me acordo que sí que a contestín. Mira, a malva, non sei a que lle chamas malva silvestre, espero que sea, porque eu sei que, creo recordar que na pregunta dixestes que algo así como que ao principio que che facía gracia porque é unha planta bonita, unha planta silvestre, unha planta que non lle fai daño a ninguén, é unha planta maravillosa e que se come, ademais é comestible, a malva silvestre. Pero tamén dis no comentario ese, creo recordar que dixeras algo de que, claro, que cando se volve dura, co cañoto duro, é leñosa, que xa non che fai tanta gracia, que non sabes si quitala, si erradicala, si tal. Mira, a malva silvestre, vamos a partir de que non é mala, que se come. De feito, tanto as flores como as follas comes. E despois das flores, queda como se fora unha especie de tomatillo. A ver, como se chama? Tomatillo non, chámanse tomatillos. Bueno, é igual, non me acordo o nombre, pero ten un fruto que é parecido así a isto. É como un hexágono. Bueno, tomatillos, nós chamábamoslle tomatiños. E tamén se comen. De feito, é que se poñen encurtidos como se foran alcaparras. Dame rabia, espera, deixe-mo mirar. Porque vos quero dar o nombre para que despois o miredes, Fruto da malva silvestre. Aquí está. A ver. Pois non me ven o nombre. Quesillos, joder, que non me salía o nombre. Quesillos. Chámanlle quesillos. Bueno, a ver, aquí non é que se vexan alá moi ben, védelos, pero son así. Son uns pequenos, o sea, parece un pentágono. Bueno, tomatillos ou quesillos, dame igual. Pero eso, que se fan como encurtidos en vinagre ou en agua con sal ou así, unha anchoa para lle dar sabor si queres, é que se comen como se foran, é como fruto seco. De feito, o seu sabor, seguro que aquí hai moitísima xente que comeu a fruta esta do tomatillo, a malva silvestre, a finales de verán. E cómela, sabe, como unha almendra, sabe, parecido a unha almendra. Non a almendra, pero si sabe como un fruto seco. O que pasa que o que me dixo Jesús, eu creo recordar que na pregunta me dixo que cando xa lle facía o cañoto duro, que non lle facía tanta gracia e tal. Entonces a min fíxome sospechar, porque creo recordar que foi sin foto, e eu sin foto non son capaz de axudarvos tanto como eu quixera. Pero, se me dis que a malva silvestre, o sea, que o que ti lle chamas malva silvestre, que ao mellor non é, chamase malva silvestre, pois porque na túa zona lle chamades así, ou porque sempre chamastedes así, ou polo que sea. E o mellor non é malva silvestre, o mellor é a malva arbórea. A malva arbórea
que non é que sea venenosa tampouco, pero sí que hai que ter un pouco máis de cuidado con ela. A malva silvestre é mala na túa horta? Para nada, o sea, para nada. A súa raíz aínda axuda a drenar ben a agua, se che digo que é comestible, é unha flor que atrae a moitos insectos, é distinto, pero teño moita, pois arranca unha pouca, que tampouco pasa nada, non é mala. Pero se é malva arbórea, a malva arbórea, aparte de que non é que sea comestible nin venenosa, porque ten amargor. Os seus tomatillos tamén se comen, porque a flor é moitísimo máis bonita, o sea, fermosísima. Eu teño na miña horta plantada adrede. A malva arbórea suele se dar mellor en terrenos que ninguén as plantou ali, digamos que é como donde hai escombro ou donde hai pedras ou donde na beira do mar, por exemplo, donde hai acantilados ou así, suele estar a malva arbórea. Vou-vos a enseñar a flor, malva arbórea, porque é bonitísimo, o sea, a min, de feito, é a flor que teño no meu canal de YouTube, o sea, a miña foto do canal de YouTube é un abellón nunha flor de malva arbórea. Non sei se se chega a ver ben, así. É bonitísima, bonitísima. O sea, é unha fermosura. E a mí gustame moito. O que pasa que os seus quesillos, por exemplo, sí que non son comestibles, pero porque teñen como astringencia, teñen un pouquiño como de amargor, pero non é que sea mala, tampouco, é bonitísima. Que pasa? Que chamase arbórea e diferenciase da malva silvestre, unha porque o colorido das súas flores é moitísimo máis intenso, é como un violeta, un rosa fucsia. E a malva silvestre é rosa clariña ou violeta clariña. Esa é a diferencia no seu colorido. Así que, eso. E desde dando a me gusta, porfa, porque estou vendo aquí que as miñas secretarias, Fátima, Nieves e Rafa, están vos pedindo, por favor, que lle deades o me gusta. Eu tamén vos lo pido, por favor, porque non costa nada, 0 euros, e a min apórtame beneficios. E así, pois eso, seguimos aquí. Chegas tarde. Que vas a chegar tarde? Chegas a tempo, non te preocupes. Ola, Nusca, mira, vou a dicir unha cousa, a semana pasada, non é que vos debo unha explicación, pero, bueno, eu sei que moita xente, a súa hora estuvestedes aquí a semana pasada, ás 7 en punto, e hubo tamén moita xente que me preguntou por privado. A todos os que vos preocupastedes por min, moitísimas gracias. Pero vou vos a contar así o que pasou. Como preguntaba aquí unha rapaza das que preguntou se non quería dar clases presenciales, precisamente o sábado fun a dar unha charla presencial, non? Debín de coller algún virus de algunha persona porque bicos repartín a diestro e siniestro, bicos e abrazos, entón, claro, debín de coller algún virus ou algunha bacteria ou algo así. E a verdade é que durante o sábado estuve engubando. Durante o domingo encontrábame un pouco cansada, pero xa despois de comer estaba bastante mal, o sea, con fiebre, querín a dormir. De feito, despertáramos da casa e dixéronme: estás ben? E dixo, non podo comigo, é que é hora do directo, valo facer? E dixo, eu, que va, nin de coña, non fun capaz de levantarme. Entón, pois nada, estuve dormindo hasta que puden, nada, que ao día seguinte xa estaba ben. Bueno, ben, eu non teño gripes fuertes, nunca collín a gripe, non sei o que é coller gripe, pero, bueno, cando me entra un virus ou teño un virus no corpo, pois o meu corpo reacciona, necesito descansar, e en 2 días, pois, máis ou menos estou ben. Así que eso, que o domingo, pois, non estuve por aquí, pero pois que estuve en Pachuchiña. Mira, Nieves Álvarez, dime, o fruto da malva chamase quesitos ou panecillos, e nós chamámoslle tomatiños. Así que, eso. Nusca, comprei unhas sementes de tomatillo morado. Tomatillo morado? Pero que tomatillo?
o sea, non sei nin se existe, pero gustaría meter tamén a min a semente, porque o que me gusta a min, o sea, tomatillo verde mexicano, pero morado. Tomatillo verde mexicano morado. Hai aquí alguén de México, de México, Argentina, Perú, Colombia, Buenos Aires, que sepa se hai tomatillos verde mexicano. Ah, pois sí que o hai. Quen é esta persona? Mira unha cousa, Bego C. Acabasme de crear unha necesidade. Mira, sí que existe. Agora, pois agora necesito tomatillo verde mexicano morado. Ai, por favor. Ai, que baratiñas son as sementes. 2,41 €, pois pareceme moi baratas. Pois é igual, é un isocarpa tamén, Joi, que bonito, Só necesito. Depois hai xente que me di que non sabe que me regalar. Pois sí que é da mesma familia que o tomatillo verde mexicano, porque o acabo de mirar, eu non o sabía e sí que o hai. Así que xa sabes, planto e se vives cerca de min, que non sei quen eres, gardame unhas sementes. De todas as maneiras, vou mirar polas sementes e vou a plantar eu tamén porque o necesito, ahora mismo necesito, necesito telo. Eu si ves, Puradolo foi unha das que sí que estuvo aquí, pero non apareixen, porque estuve en Pachucha. Jesús estálle falando a alguén en inglés. Entendo moi pouco inglés, pero ¿cuándo puede acabar el YouTube en Galicia? Ya podría morirse poner cosas en gallego en YouTube, creo que pon, ou algo así. Ou non sei. Nusca, ti das clases porque a min gustaríame, si que dou clases, como expliquei fai un pouquiño, non sei se acabas de chegar, de que se ríe tanto a xente? Mándalle un saludo a Bruno López Verbal. A este vouno mandar un saludo, non, vouno mandar a dormir. E así quitámolo de diante, chámase Fisalis, é un isocarpa, así. Hai variedades que son violetas, pois iso. Eu ando atrás delas tamén, pois compartimos. Begoña, como compartimos? De onde eres, Begoña? O sea, podes máis facer chegar así no momento ou miro por elas, porque porque escriben en gallego. Esos dedos sola pois non acabo de... Escribimos en gallego porque somos gallegos. Nos rimos de tu necesidade. Mira, é máis, Isa, non, Bego. Vou a ir á aplicación esta que todos sabemos. Tomatillo verde mexicano morado, o sea que non sei se se chama así. Pois aquí, mira, ademais, son entrega gratis, 7 €, pero non me parece moi baratas. Vou mirar si a ver, 10 semillas, 2 € 10 semillas. Eso sí que me parece moi... Home, mira, xa encontrei vamos a dicir, semillas de tomatillo púrpura. 4,75 100 semillas. Xa me parece máis lógico, porque 100 semillas son as que ten un tomatillo, Un tomatillo pode ter 100 semillas ou 200, se lle dá a gana, pode ter as que queira. Así que me parece a min que o vou poñer no carrito da compra, é que
que vou a ter que compralo. Bueno, só teño añadido en la cesta. Vamos allá, Nusca, ti das clases, porque a mí gustaríame ir ás túas clases, eu son de órdenes. Pois en órdenes estuve, xa, ou a ver que me lío, ou estuve ou vou a ir agora a órdenes. Escoita, non coño, órdenes, en órdenes é o plató de quen anda aí, e traballo aí martes alternos na televisión, no programa Quen anda aí, o sea, en órdenes, pero non me chamaron nunca para ir dar clases aí. Pero mira, si conoces María Preciosa Carneiro, si conoces a alguén que sea, non sei, unha persona que sea directora dunha asociación de veciños ou así, que me chame, que fale, si tendes local en donde, eu vou, claro que vou dar clases, ou un curso, ou un cursillo, ou un fin de semana, ou miramos como facer, claro, ou alguén do ayuntamiento, que a través dos concellos, pois tamén vou, o sea, como para dar dentro do apartado de medio ambiente, ou de charlas medioambientales, ou de como facer compost, ou como manejar o compost nunha horta, ou eu dou charlas, o sea, sobre arte do que me pidades, que me dá igual, o sea, eu adáptome, que a min falar gústame, se teño que prepararme algo, o tema que teño que dar, que tamén o preparo, e non pasa nada, o sea que, sí, iría a órdenes encantada, así que búscame como ir. E donde dou as clases? Pois, María, como che digo, en órdenes non, o sea, a órdenes vou ao programa Quen anda aí, e despois dou clases en Santiago, pero claro, bueno, escoita, de órdenes a Santiago non che é tanto camiño. Eu dou clases en Santiago todos os jueves, na Rocha Vella. Ademais, mira, vouche dicir canto hai. Desde órdenes non hai nin media hora de camiño, se che apetecera vir, que podes vir, o sea, desde órdenes. Desde órdenes a Rocha Vella, media hora xustiña, o sea, media hora, con peajes, e sin peajes un minuto máis, o sea, en media hora pósteme ali os jueves ás 7 da tarde, ás 7 da tarde, tiña un laxos da memoria, pero estaba por aquí Xavier, que tamén ven ás clases de Santiago, e seguro que teño algún alumno ou alumna máis por aquí escoitándome, así que eso, María Preciosa, si che apetece vir ás clases da Rocha Vella os jueves ás 7 da tarde, porque as outras quedanche bastante máis lexos de órdenes, entón, pois, non, tal. Chama polo informático, non debería de haber lesmas se non está suscrito. Sabes que pasa? Iso é Nieves cando me dá tempo a facer a programación do directo, o sea, non me dou tempo porque, como vos dixen, estuve na horta aproveitando a tarde, traballando un mogollón, e non me dou tempo, mentres que me cambín e tal, non me dou tempo a programar. Se eu programo, se quito eso. Pero se non, creo que non podo quitalo. Pero hai lesmas, lo. Non vexo a lesma, Bueno, pois nada, nada que marchou, porque normalmente esta xente entra porque está aburrida e depois marcha, entra, solta o peido e despois vaise. Entón, pois nada, porque se non está aí. Bueno, David vai nos a dar máis explicación do seu peramelón, a ver se son capaz de axudarlle máis. O peramelón teño ao lado dun muro, en Boiro.
Para iso escribes un mensaje, para dicirme que está ao lado dun muro, pero pode estar ao lado dun muro pola parte onde lle dá o sol ou pola parte onde non lle dá o sol. Así non supen nada, David. Bueno, vou a pensar que David dime eso porque o ten ao lado dun muro donde dá o sol moitísimo, da mañán á noite. Entón, pois, o que está fallando é a polinización, porque se lle salen flores, hai flores, o sea, o árbol florece. Pero tamén che vou dicir unha cousa, se ten demasiadas follas, e follas moi grandes, e follas moi verdes, e follas moita vegetación verde, pode estar fallando tamén que o tipo de abono, que abono lle botas, David? Quero que me volvas a escribir, mas vou estar pendiente. David, volveme a escribir. Teño o pera melón, que lle dá o sol, xa sabemos que está ao lado dun muro, pero dalle o sol. Teño nunha maceta ou teño plantado en terra, e abono ou fertilizo con... Me lo dices. E así xa... Estou pendiente, David, o sea, agora xa estou pendiente. Ti, o tempo que che leve escribir, para mo explicar. Hola a todas e a todos. Hola, que tal? Mercedes Chao do Vale. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Desde Lousame, que pasedes un bo fin de ano, porque xa vai a ser hora, claro. Que pasedes un bo fin de ano e un millor ano novo. O máis importante é pasar agora o que queda de fin de ano ben, é que a noite de fin de ano non se vexa nublada por ningunha catástrofe, pero depois o ano que vai ben tamén conta da nosa parte, hai que poñer da nosa parte, hai que salir e facer cousas para que vai ben. Por Asturias non vienes nada? Pois mira, recetas fáciles a min soname, eu creo que mirín vídeos teus de bizcochos e así. Pois por Asturias, non é, encántame Asturias, o sea, se tuvera que nombrar os sitios máis bonitos de España, diría toda a franja cantábrica. E a parte tamén das Rías Baixas, o sea, faría un 7, Rías Baixas queridinhas e toda a franja cantábrica, eso incluye Asturias, para min. A min Galicia gústame moito, é que Galicia e Asturias sean dúas cousas diferentes, é cousa política, para min é a mesma terra, o sea, encántame. Non vou a Asturias, pois todo sería programalo e facelo, porque a min, o sea, mira, vou a ir a un sitio, dar clases durante unha semana inteira e non me dá a vida para vir á casa, co cal eu voume quedar a dormir ali e vou botar ali unha semana dando clases, e iso podo facelo aquí, en Asturias ou en Murcia ou en calquera sitio de Portugal, quero dicir, onde me entendan a falar, eu podo ir. O que non podo ir a dar unha charla de unha hora a Sevilla. Bueno, sí que podo, pero eu penso que non ninguén me pagaría todo ese trayecto. O sea, o billete de avión, máis a charla, máis dormir, máis comer ali e cenar e virme de volta para a casa. Non lle saliría rentable, pero unha semana de curso, sí, e se a través, por exemplo, de unha consellería, unha concejalía ou un ayuntamiento ou unha entidade un pouco que tal, podería ir a Asturias sin problema ningún. Ti conoces a alguén do ayuntamiento? Pois a falar co do ayuntamiento, que eu non teño problema ningún en ir a Asturias. É máis, iría encantada, botaría ali unha semana dando o curso e nada, pois eso xa me quedaría por ali. Hola, desde Suíza, moi boas festas. Hola, Olga. Pois tamén iría a Suíza, porque Suíza é un sitio que me encantaría conocer. Moito frío, non iría ahora no inverno, pero... Estamos pendientes de David, non? A ver se nos escribe David. Sempre chego tarde, depois pero que non chegas tarde, Mari Carmen. O sea, as cabezas, sabes que tens que facer, Mari Carmen, para non chegar tarde? Tens que poñer unha campaniña ao lado o sea, no meu canal, hai un cuadradiño que pon suscribirme, e ti clicas aí, e xa queda suscrito automáticamente.
Pades suscribirte, simplemente tens que volver a clicar, non tens que mandar fotocopias de non sei que, é tan fácil suscribirse como desuscribirse, e non che costa cartos, nunca, cero, todo gratis. Pero ao lado deso hai un dibujo dunha campaniña, dunha campana. Se ti activas esa campana, ou sea, se lle das a campaniña, cada vez que eu subo un vídeo, cada vez que faja un directo, vai che chegar como un mensaje, como che chegue de WhatsApp, un cling. Bueno, escolles ti o sonido, escóllelo. Ou que sea mudo, tamén o podes escoller. Entón, así, chegarías a tempo, porque che avisaría sempre a tempo a aplicación xa de YouTube xa che avisa. Mira, Lador está totalmente de acordo en que Asturias é un cacho máis de Galicia, pois o mismo sinto co Bierzo, é con Portugal, ou sea, é con Gijón, é con... Esos son cousas políticas, pero que para mí é a mesma terra, é todo igual. Boas, teño unha naranxeira, ou un naranxeiro. Este ano perdeu moitas follas, e as que quedan están moi amarelas, pero podo recuperala, gracias, sí. Tes que mirar, Pilar, en onde está plantado, porque non creo que dun ano para outro unha naranxeira que teña máis de 10 anos se poña así, porque entonces ten un problema radicular, ten un problema bacteriano, de bacterias na terra, porque colleu unha bacteria na terra, entón había que botar pois un tricoderma, por exemplo, había que botar un tratamento. Pero se a naranxeira a plantastes hai pouco ou así, e non te destes conta, e resulta que no sitio onde a plantastes encharca de agua, ese é un dos motivos principales porque os naranxeiros empezan a tirar as follas e se poñen amarillos. Tal como me dis, non ten enfermedad, ou simplemente é que non lle están chegando nutrientes de ningún tipo, porque se me dixera, estánlle caendo as follas, pero ten as follas que ten son verde oscuro, cuidado. Entón aí vamos a mirar as raíces. Pero se me dis que as follas que ten son verde clariñas, non é falta de ferro, porque se fora falta de ferro non lle caerían as follas sans. O sea, tería as follas amarillas, pero non así. Entón, pensa e mira que non estea en un sitio onde ten demasiada agua, porque non está producindo raíces e non se está alimentando. Simplemente creo que é iso. E podelo trasplantar agora mesmo, neste tempo. Non sei o tempo que ten o frutal, entón ese dato teño mo que inventar. Cando me fagades unha pregunta de verdade, canto máis dato me deades, mellor. Pois teño un naranxeiro plantado desde fai 4 anos. Cando o plantín tiña 1 ano e medio, era inxertado, ou dou no meu cuñado e era de semente. Estuvo toda a vida nun capacho e depois metino na terra. Dádeme datos, porque senón é que... Buenas tardes, hai un pouco que estuve uns días en Cabrales, na zona de Asturias, de Cantabria, preciosísimos jazz. Toda a zona cantábrica é bonitísima, pero é que Asturias tamén. Encántame o teu acento, gracias. Memorias de cando era pequena alá, felices polo canal. Felicidades polo canal, moitísimas gracias e boas festas desde Barcelona. Arrea, Manu, pois tes que volver á terra, tes que volver á terriña. A que me entendes ben aínda? Por mirade, Mardi, los dedos deben de estar congelados, é verdad, porque non lle estades dando me gusta. Os que estades aquí agora, mirades se lle des ao me gusta antes de marchar, que faltan solo 2 minutiños, e xa marchamos, perdade yo ao me gusta, que non costa cartos, nin traballo, non costa nada. A ver, Carlos, David, se non me acordaba, te sigo desde hace un tiempo, sigo tus consejos para mi pequeña huerta. Gracias por las enseñanzas. Saludos e boas festas. Que guai. Agora ven o problema que, mira, ainda non acabín de ler a pregunta porque tiña así o cerebro partido en dous e xa sei cal é o problema de David. Bueno, de David non, aquel de David. Teño plantado en terra, iso é maravilloso, o sea, xa me quitas un peso de encima porque un peramelón pode estar nunha maceta un tempo, depois non, depois necesita terra, porque senón vas a facer un bonsai, non se reproduce ben.
cal é o problema? Que lle bota 15-15. E o 15-15, hai un árbol do veciño e dalle algo a sombra. Bueno, o árbol do veciño non lle vamos a cortar, a non ser que te leves mal con el, entón córtallo un día de tronada e dis que caeu con un rayo, non pasa nada, caeu con un rayo, córtalo como tu serra así mal e dixlle que caeu sin querer. Pero se te levas ben co veciño e non lle queres cortar o árbol, ese non é o problema. David, o 15-15 non é, é verdad que o 15-15 é un tipo de alimento artificial fabricado especificamente para darlle de comer ás plantas. Iso é verdad, o sea, o 15-15 é eso. Que pasa? Que non todos os 15-15 valen para todas o tipo de plantas do mundo mundial, porque esa formulación 15-15 significa 15-15-15, que significa que a formulación ten máis ou menos a mesma cantidad de fósforo que de nitrógeno que de potasio. E non todas as plantas necesitan esa formulación. Sería un pouco máis largo de explicar, pero para facer un resumen. Se nós queremos que unha planta teña unhas follas bonitas, como por exemplo é un repolo, como por exemplo é unha lechuga, unha aselga, un brécol, que queremos que lle medren moi ben as follas, necesita un bo aporte de nitrógeno. Nitrógeno. A sonavos o NPK. Pois normalmente os 15-15 veñen formulados en base aos NPK, fósforo, nitrógeno e potasio, ou nitrógeno, fósforo e potasio. Que pasa? Que cando as plantas, o que queremos delas é que florezan e coajen as flores, non podemos abusar do nitrógeno porque senón a planta vaise en facer follas. Utiliza o nitrógeno para multiplicar a súa estructura, digamos que é como o fabricante de células, é como, digamos, que non é así, pero que sería moi largo, máis largo de explicar, se é hora de irnos, digamos que o nitrógeno é o que fai que a célula faja a mitosis e por meiosis faja isto, se reproduce e haga unha nova célula, entón divídese e fai que as follas sean grandes, pero non consigue que os frutos cuajen. Para iso necesitamos que teña menos nitrógeno, ou casi ningún, e máis fósforo e potasio, que é o mesmo que lle pasa aos allos, que lle pasa ás cebolas, a xente se lle bota 15-15 ás cebolas, pois terá, ou aos allos, terás unhas follas nos allos bonitísimas e ti pensando que vas a ter unhas cabezas de allos impresionantes e vamos a ter unhas cabezas de allos así pequeniñas. Entón, a formulación do 15-15 non vale para todo. Hai que saber cales son as necesidades da planta e en que momento. O 15-15 para o pera melón estaría ben, pois cando o trasplantastes, pero despois, cando está florescendo, necesita aporte de potasio e fósforo. Teño vídeos no meu canal que vouche dar un consello. Agora, cando acabemos o directo, que xa acabamos agora mesmo, vas ao meu canal e na lupa de YouTube clicas, vaiche a abrir o abecedario e escribes Nusca, con cada kilo, Nusca fertilizantes caseiros ou abono caseiro ou Nusca fertilizante ou Nusca abono ou algo así. E aí explico un pouco máis sobre isto. Nada, pois, como di aquí xa moita xente, vamos a empezar a brindar un ano máis, onde va? Chin chin, con ajo dis que non se brinda, pero a min vale mejor. Vou brindar porque todos teñades unha boa noite de fin de ano, que seades moi felices, e que este ano 2026, pois, que sea polo menos mellor que o anterior. Que para iso hai no que coller con moita alegría, con moita gana, con moitas forzas e o toro polos cornos. O sea, a felicidade non ven sola, ás veces hai que empujar, ás veces non, hai que empujar casi sempre. Así que, veña, feliz ano, botín de menos a Mar López, creo que non estuvo hoxe por aquí, non sei onde mandará, pero bueno, xentiña, que pasedes unhas boas festas, felicidades a todos os Manueles e Manuelas, porque van a estar de santo,
este viernes, así que, pois eso, nada máis. E moitas gracias por estar aquí e vémonos domingo que ven. Nada máis. Ala.